Ten vostede sorte que o presidente da Xunta de Galicia permaneceu no hemiciclo mentras vostede falaba. Semella que nin sequera coñecía a proposta de facción executivo e semella tamén que ten escaso interese polo que vai a dicir nas emendas de devolución á oposición e por esa razón non está aquí. Eu quero dividir a intervención en dúas partes, unha parte primeira moi relevante, que é a parte formal, e unha parte segunda, tamén relevantísima, que é a parte de fondo ou a parte sustancial. O que pasa é que as formas determinan o fondo. E o primeiro que quero sinalar é toda a serie de consideracións que expiden un longo informe a asesoría xeral na que aduce, sin lugar a dúbidas, os incumplimentos que a Xunta de Galicia está formulando na tramitación deste texto. Algúns incumplimentos pois, son máis que novidosos, é dicir, que non obre na causa neste debate, pois que non obre o informe do CES e inaudito, pero que obre un informe justificando por que non hai un informe do CES, pois todavía é, si cabe, máis surrealista. E incluso, que se nos diga por escrito nese informe que non se precisa do texto do CES porque non ten impacto económico, nin supón ninguna mudanza na realidade económica deste país, falar de empregados e empregadas públicas, pois temos un problema. E eu propoño ya a vostede que é mellor que liquiden o CES, porque é evidente que os planteamentos que vostedes fan non teñen ningún interese por ele. En segundo lugar, efectivamente, quero destacar o que sinala a asesoría xurídica, que di claramente que faltan na tramitación informes relevantísimos e ademais nos di ese informe de asesoría que non saben de que texto, de que versión de que texto estamos a falar, porque sin dúbida esta tramitación foi cando menos surrealista, é dicir, houve tres versións, non sabemos os informes que obran algúns deles a cal das versións se teñen acomodado, e eu cito literalmente o que di a asesoría xeral, nos di que efectivamente hai necesidade de un novo informe á vista das novas incorporacións que se fixeron no texto. Vostede decía, por exemplo, aquí que obra un informe da CEGAM que eu rebato lendo literalmente un informe da asesoría xurídica. Hai un informe da CEGAM do ano 2013 que non ten a ver coa realidade do texto que hoxe se propón. E como di, a asesoría xurídica efectivamente incorpóranse modificacións sustanciais na administración pública local galega que deben ou debe constar, sin lugar a dúbidas, dese necesario informe que a todas luces sabe vostede que é de obrigado cumplimento. Pero, por exemplo, por non ter, non hai tampouco informe do Consello Galego da Función Pública. Supoño que non hai informe do Consello Galego da Función Pública porque unha dos primeiros mandatos que incorpora este novo texto é cargarse o Consello Galego da Función Pública. Claro, cargarse o Consello Galego da Función Pública, suprimilo educadamente no hemiciclo, pois semella que para vostedes non ten relevancia, sobre todo porque non queren na negociación nin no rol que xogan as administracións públicas con esa parte de representación dos traballadores e traballadoras. E mesmo di a proposta e a xustificación que fan, que fan desaparecer este organismo sustituindo con normalidade pola mesa xeral de negociación e polas mesas de negociación. Bueno, pois nós non compartimos isto e supoño que por iso vostedes non escoitan a asesoría xeral e prescinden do preceptivo informe do Consello Galego da Función Pública. Pero vulneran un mandato fundamental, que é o artigo 37 do EB. E efectivamente, si de algo carece este texto, é de negociación, como lle están a dicir os tribunais reiteradamente nas sentenzas, eso que non sabe o que é o Partido Popular de cumprimento obrigado segundo a norma que temos en riba da mesa. Non houve negociación con representante dos traballadores, señor consellero. Non a houve. É falso. E é máis, cumpliron o expediente porque tiñan un mandato, de pronto renaceu o texto para antes do debate parlamentario nesta Cámara no mes de decembro, particularmente vostedes querían aprobarlo, non sabemos moi ben porqué, no Consello da Xunta anterior a aprobación orzamentaria no 17 de decembro, e efectivamente convocaron a representantes dos traballadores e das traballadoras
cumprir unha formalidade e nada máis. A asesoría xurídica di que non se cumprimentou con ese precepto, artigo 37, que consiste en negociar e en tomarse en serio as propostas que exixen a norma. Pero que ademais, sin lugar a dúbidas, incorporan algúns elementos, bueno, con certa gravidade, porque insisto, nos está a decir a asesoría xeral que hai tres versións do texto que carecemos de informes. Por tanto, nin siquiera no formal, vostedes cumplen con a legalidade vixente. E deixo para esta primeira parte o que atinxe ao preceptivo informe económico-financiero, que efectivamente neste caso pois é abreviado. Exactamente tan abreviado como catro follas, que non ten nada que ver con mandato que incorpora a LOFASGA respecto do informe, do impacto económico que vai ter a incorporación desta norma. E vostede o sabe mellor que a mí. Do único que nos fala o informe nestes catro folios, e ademais fai un resumido despois con un cadro, a Consellería de Facenda, é que van incorporar pois neste ano 17,5 millóns de euros, despois 170 millóns de euros e para o complemento específico 150 millóns de euros ao longo de todo isto ata o ano 2018, pero todo relativo ao que ten que ver coas débedas que vostedes teñen cos traballadores e traballadoras públicas e os mandatos e promesas electorais incumplidas. Non hai un informe económico de impacto económico respecto do que vai supor a aplicación desta norma. E eu pregúntolle, onte a bombo e platillo, cando leíamos aos medios de comunicación, veíamos, ou hoxe, xa non sei cando é, veíamos que esta norma é estupenda, estupendísima, porque o señor Feijóo vai ser, vamos, o garante dos dereitos das mulleres na administración pública, e resulta que nos vai a permitir alongar o período de adicación aos nosos nenos e nenas despois dun parto a 18 semanas. A pregunta, eu que son de letras, señor consellero, pregúntolle rapidamente, canto vai custar a aplicación desta medida? Canto vai custar esas medidas que vostedes incorporan de mudanza, por exemplo, ese corpo directivo de mudanza desta norma? Non hai informe económico respecto da aplicación da norma, cousa que, por certo, tamén está sinalando a asesoría xurídica. O que tamén é inaudito é que haxa unha especie de alegación na proposta que fan rebatindo o que di a asesoría legal que vostedes cuestionan. E chegan a dicir que, en moitas ocasións, que non comparten o que di a asesoría xeral da nosa casa e da casa dos galegos e das galegas. Pero respecto destas falsidades ou desas medidas propagandísticas que incorpora a lei, eu quería tamén sinalar, ese sí que obra desta norma, pois efectivamente o informe expedido respecto do impacto de xénero. Vostedes fíxese, vostedes presumen na norma de as medidas de conciliación laboral e familiar, presumen desa modernidade absoluta que é o teletraballo, que xa está noutras normas, non debo citar que non teño tempo, presumen dun montón de cousas agás do que di o informe de impacto de xénero, que di cousas moi relevantes. Por exemplo, nos está a decir este informe que na Administración Pública Galega de Xeral temos 59.852 mulleres, o doble que homes, particularmente 27.248 homes. E o máis liviano que di este informe de impacto de xénero na norma, o que sí que lle pido, polo menos formalmente, cumplan coa linguaxe non sexista, porque parece que só traballan homes na Administración Pública Galega, polo menos faganlle caso no informe ás cuestións de linguaxe non sexista, pero faganlle caso a relevancia do que di ese informe, no que atinse, e cito literalmente, fala de asimetrías profundas de xénero na Administración Pública Galega. Nos está a dicir que a pesares en todo o texto, se leo o informe con atención, pois a pesares de que duplicamos as mulleres nos postos da Administración Pública Galega en todos os sectores, en todos os sectores, a Xunta de Galicia está non facendo realmente mal, porque non é que haxa teitos de cristal, é que realmente as mulleres non chegan a ninguna xefatura, a ningún lugar no que haxa que tomar decisións. Por tanto, desde logo, lonxe desas medidas propagandísticas que non sabemos como as van a aplicar nin con que recursos, sería convinte que cumplan con mandato que está incorporando
ao propio informe de sempre. Por certo, esperamos tamén que incorpore as alegacións que fai o informe de impacto de xénero no que atinse a mudanza que incorpora do artigo 48 e tamén a recomendación que fai respecto ao artigo 145 para garantir efectivamente a paridade nos tribunales de calificación, non como están facendo vostedes en todas e cada unha das normas que veñen aquí a discusión, a última delas, racionalidade do sector público galego, que procurarán e nunca procuran nada porque nunca chega a igualdade entre mulleres e homens. E respecto destas medidas propagandísticas que as mulleres da Administración Pública Galega imos a arrasar, se me permite, como diría Xeruco Guerreiro, pues resulta que todo falso. Porque, mire, na Comisión Primeira debatimos en profundidade justamente os incumplimentos que ten a Xunta de Galicia en materia de conciliación laboral e familiar. E o canto este do teletraballo é un conto chino, pero un conto chino, un auténtico fracaso, señor consellero de Facenda. Non sei se o sabe, se non o sabe, ten un problema, pero un auténtico fracaso. E xa entrando no que é o fondo da cuestión da norma. Bueno, é unha norma moi longa, 211 artigos, moi profunda, que incorpora, sin lugar a dúbidas, unha mudanza absoluta na concepción da administración pública moderna. Voy a dicir o que se fai nesta norma, literalmente, é incorporar, é privatizar o Estado. Isto que un laboralista dos máis relevantes do noso Estado, Antonio Bailos, o profesor Antonio Bailos, define como a privatización absoluta do Estado e a privatización absoluta da administración pública. Vostedes, na linguaxe do dereito laboral e dereito administrativo, o que está incorporando a administración pública galega é isto que lles encanta aos neocons e a FAES de José María Aznar. É absolutamente incorporar o modelo telefónica isto de explotación absoluta e de desigualdade absoluta á administración pública galega. Por certo, eu creo que hoxe hai que darlle aos parabéns aos traballadores e traballadoras das dependencias dos centros de benestar, porque efectivamente nesa sentenza, que a segunda que se acaba de dictar polo Tribunal Superior de Justiza de Galicia, pois claro que queda reflectida cal é a política de persoal da Xunta de Galicia, vulnerar a legislación vixente de maneira flagrante e de maneira brutal, como lle temos aquí denunciado, respecto das xornadas de traballo dos centros de dependencia de benestar. Pero mire, por que modelo telefónica? Porque, dende logo, nos non compartimos en absoluto, e así o fai tamén o informe da asesoría xeral, non compartimos en absoluto o modelo de absoluta arbitrariedade que vostedes incorporan. Primeiro, está dicindo o informe da Secretaría Xeral, díganos nese modelo de avaliación permanente e nese modelo de rendición por objetivos, quen vai fixar os objetivos e quen vai controlar ao persoal? Porque, fíxese, hai definicións na norma que vostedes fan que teñen telas, se me permiten a expresión. Mire, díen, por exemplo, para eliminar os complementos no caso de que non cumplan os objetivos pactados, di a norma que vostedes fan. Se vai a avaliar, leo literalmente, o grao de interese a iniciativa e o esforzo, e en particular a implicación na actualización e perfeccionamiento da súa cualificación profesional. Que nos quere decir isto, señor consellero? Que se eu son morena e lle caigo mal ao meu xefe, non vou poder percibir o complemento ou non vou poder ascender. Por certo, da única carreira profesional que se fala é da carreira directiva vencellada a un staff privado e de libre designación, como lle di tamén, por certo, a asesoría xurídica no seu informe, porque non hai carreira profesional para o persoal que presta servicios na administración pública. O que están preparando o terreo, supoño que teñen medo por perder as eleccións, para deixar ben acolledinhos aos seus traballadores en postos directivos. Insisto, modelo telefónica. Díganos como se explica isto. Xa lle di, por certo, o propio informe da asesoría, pero tamén tremendo, que vostedes regulen na Administración Pública Galega no século XXI o traballo a tempo parcial, que é tela, é tela. Non me extraña que non foran quen nin de poñerse de acordo nin sentarse a negociar con representantes dos sindicatos da parte da Administración Galega. Non me extraña.
Porque se hai un modelo que incorpora esta norma é a de a precarización absoluta na administración pública galega. Por certo, hai outra reflexión interesante, e vou rematar xa, señor presidente, hai outra reflexión interesante no informe da asesoría xurídica, que está dicindo que están vulnerando a legislación europea respecto dos distintos criterios entre o persoal temporal, indemnidades e demais, e o persoal, digamos, entre aspas, fixo, cumpla por lo menos a norma, salvo que queran verse permanentemente discutindo os meus pleitos a súa nefasta xestión dos recursos de persoal público. E remato con unha cuestión gravísima, que ten a ver xusto con eses preceptos que se regulan relativos á seguridade social da administración pública. A mí pareceme aberrante que calquer traballador ou traballadora pública este en peores condicións, digo en peores condicións, enténdaseme, porque normalmente o estándar o fixa a administración pública para dende aí no privado, digamos que acadar o mesmo. O problema é que cando o estándar na administración pública está en que as persoas que están nunha incapacidade temporal, cando o seu posto é público, os tres primeiros días le decimos pagar o 50% da base de cotización, despois o 75% e só despois do 20º día empezan a percibir o 100% da base reguladora, é un auténtico disparate. É, dende logo, consolidar a pobreza e a precarización do peor do mundo privado nas relacións laborais á administración pública galega. E, dende logo, por parte da alternativa galega de esquerda, por aí non imos ir. E me remato de verdade con unha cuestión que é relevante, creo, señor presidente, para debate, se nos teñen a ver contestar. Artigo 20. O que deben de ser as definicións dos postos que exercen potestas ou autoridade. Nos creemos que diante do debate que hai no noso país, nos servicios públicos de emerxencia, deberían vostedes ter en conta nesa definición que nas funcións de policía administrativa e de outro tipo de autoritas no exercicio deben de ser contemplados os corpos de emerxencias de este país. Deixen de facer tamén negocio de convertir en auténtica mercancía do peor aos bombeiros do noso país. Por estas razóns, instamos a devolución deste texto.